A estación de montaña de Manzaneda converteuse de novo nun auténtico mar de gaitas e traxes tradicionais co certame celtibérico de banda de gaitas que celebrou a súa fase final, como xa é tradición desde hai 16 anos. Alí, entre natureza, vento fresco e moita paixón pola cultura, xuntáronse ao redor de 300 gaiteiros para compartir música e identidade. A cita, xa convertida en referente no calendario musical galego, ten fondas raíces. O concurso de gaitas foi promovido fai preto de 4 décadas polo inesquecible alcalde Gabino García, xunto ao director da Real Banda de Ourense, Xosé Lois Foxo, e continúa vivo hoxe, convertido no certame celtibérico grazas ao apoio da Deputación de Ourense e o Concello de Manzaneda.